Bueno, moi bo día a todos e a todas. Eu comparto a intervención que fixo o compañeiro Abel Losada, que lle presto moita atención. Pero é certo que non podemos compartir unha parte do que se pide que se vote neste Parlamento. Por lo tanto, eu lle vou a pedir que se faga unha votación separada e explicarei o porqué, non? Coincidindo no seu análisis verbal, cando se traslada ao escrito, pois hai algunha cuestión que dende a nosa posición non podemos compartir. Pero eu quería facer primeiro un análisis de por que se dá esta situación, non? Porque aquí nos esquecemos de que Volkswagen está cometendo un delito que ten tres eixos que hoían de estar encima da mesa e que as autoridades, se non estuveran simplemente para garantizar os beneficios e a capacidade económica das multinacionais, terían que dicir algo, non? Un delito que ten tres aspectos que son tremendamente complexos. O primeiro, un delito ecolóxico, que pon en risco a saúde e a vida de moitas persoas afectadas polo incremento das produccións destes vehículos que eran trucados. Un delito económico, porque supuxo venderle a xente unha cuestión que non era real, e despois, dende logo, un delito de ameazar a confianza do conxunto da economía europea con decisións alleas aos compromisos que esta industria tiña con a Unión Europea. Por lo tanto, salvo a nocturnidade, a súa acción o ten todo e, por lo tanto, debería de ser xa obxecto dunha investigación profunda e de que os gobernos actuasen contra unha multinacional que engana o conxunto da cidadanía. Por lo tanto, ese é un primeiro contexto que deberíamos de plantexar. É evidente que isto ten unha afectación sobre o emprego moi importante no conxunto de Europa, en España e tamén en Galicia, sobre todo nas auxiliares da automoción da provincia de Pontevedra. E nos estamos de acordo en plantexar unha estrategia para minimizar este impacto, estamos de acordo en apoiar a investigación, estamos de acordo en fomentar a formación dos traballadores, pero non podemos estar de acordo en líneas de inxección de capital na Xunta de Galicia para a internacionalización. E vamos a explicar o porqué. Porque, por exemplo, o señor Feijóo, que se veu aquí a gabar dos contratos das auxiliares para a nova K9, o que non dixo é que a maior parte desas pezas xa non se fan en Vigo, nin se fan en Pontevedra, se fan en Marrocos e en México. E, polo tanto, cando falamos de internacionalización e de poñer cartos para que as empresas podan producir, temos que deixar moi claro que non pode ser para que se mande a producción a outros países e se vaya de Galicia. Non podemos, por exemplo, compartir que o goberno galego non diga nada desa nova macronave que se está a facer na zona franca, onde se pretenden acumular pezas que veñen deses mercados de Marrocos e de México que antes se facían en Galicia para utilizar nos vehículos que se producen en Vigo. E iso se fai con diñeiro público, porque vai a ser o Estado quen faga esa nave para que explote Citroën para unha cousa, para cambiar ese concepto de just in time, de ter a peza no momento para o coche, que antes era de 48 horas por 15 días. Que significa eso? Que con diñeiro público estamos permitindo que Citroën almacene pezas que veñen de outros países cando, se non o fixera, teria que facelo con pezas que veñen de empresas do contorno da nosa provincia. Por tanto, nós non podemos estar de acordo con ese plantexamento que a que lle pedimos que se mude. Igual que non podemos estar de acordo en que nos últimos tempos 200 millóns de euros de diñeiro público vayan a Citroën e que non haya un compromiso de mantemento de emprego nin da calidade de emprego. Hai un dato que para nós é escalofriante. Dos 5.000 traballadores de Citroën, 1.500 teñen xornada de menos de 8 horas. 1.500, todos os novos traballadores non teñen xornada completa. É porque non traballan as 8 horas? Non, as traballan. Pero traballan a demanda da empresa. E con esos contratos de tempo parcial, o que fai a empresa, que os chaman cando ten chollo, e cada non chollo os manda para casa e non cobran. Eso é esclavismo do século XXI que se permite con diñeiro público. Por lo tanto, a súa iniciativa, que eu comparto, na medida que un goberno que existe debe tomar iniciativa para situacións que poden darse, non este caso, porque un goberno que non existe, marchan a comer de balde e despois esquente das necesidades deste país. Vaya rematando, por favor. Sí, enseguida remato. Presidenta, ten vostede a capacidade brutal sempre de cortarme cando estou fiando o discurso. Pero non pasa nada, sei que non foi a propósito, ainda que sempre pasa, non foi a propósito. E estou plantexando que este goberno ausente debe ter encima da mesa alguna iniciativa para solventar esta situación. Pero que nos non vamos a consentir é que se teña permitido que con diñeiro público se degraden as condicións laborais dos galegos e das galegas e que ademais agora se pretenga que con diñeiro público se facilite as empresas producir fora o que logo vai ser utilizado por Citroën. E isto tamén implica as empresas auxiliares, porque o que está traducindo Citroën nas empresas auxiliares é quen teña que copiar o seu modelo laboral. Ese modelo laboral dun rendimento
brutal dos seus traballadores de non ter horario máis aquel que decida a empresa e que, polo tanto, nos non podemos compartir. Señora Abel Losada, coincido con vostede na explicación do tema, non na solución que plantexa, e por eso lle pido a votación par puntos separada dese punto que vostede plantexa da internalización. Si é así, nos apoiaremos a este punto. Máis nada, e moitas gracias a todos, incluso a presidenta. Gracias, señor Fajardo, tamén a vostede.